Os Contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo. Moi boas, hoxe estamos xa no programa 4 do podcast Os Contos da Miñoca. Recordade que é un podcast coordinado polo Departamento de Música Tradicional e o equipo de dinamización da lingua galega. Se queredes participar, non tendes máis que contactar polas redes do Conser ou mandar un correo a podcastcemusvigo@gmail.com. Se nos estades seguindo en vídeo, podedes ver que xa estamos moi ben acompañados. E hoxe temos xente que xa repite, imos falar de unha actividade consolidada no centro. E bueno, mellor casi que empezar coas novas, que comecen eles explicando todas as cousas que hai. Entón, imos soltar a cabeceira das novas. A compañera Rebeca, compañera do Departamento de Música Tradicional e do equipo de dinamización da lingua galega, vai nos adiantar as novas. As novas da Miñoca. Pois hola a todas e a todos. Encantadísima de repetir aquí unha vez máis nesta iniciativa que se xerou o ano pasado dentro do equipo de dinamización da lingua galega e que agora xa cobrou tal relevancia que ten un espazo aparte xa na propia web do centro. Podedes seguir todos os programas. Pois dicirvos que xa estamos inmersos no Entroido, que como cada ano temos unha exposición no hall con todos os personaxes que, bueno, todos non, porque hai un montón de personaxes do Entroido en Galiza. E vamos cada ano, como sabedes, engadindo un personaxe novo. O ano pasado tiñamos os follateiros de Lobios, aquel traxe que era feito con partes de millo, que estivo todo holcheo con ese vocabulario relacionado co millo. E este ano pois temos un personaxe non demasiado coñecido, polo menos polo que eu estive sondeando non era moi coñecido, que é de San Pedro da Mezquita de Amerca, en Ourense. Temos os galos de San Pedro da Mezquita. A verdade é que, como moitas veces, están centrados en Ourense. Dende logo, se hai unha provincia que gaña cando se fala de Entroido, é Ourense. Hai un montón todavía de personaxes por descubrir ainda. Que conste que temos na lista esta que temos pensada para ir engadindo. Para o ano igual non é de Ourense o que vamos poñer, pero non dicimos máis. Non dicimos máis. Sí que é certo que este programa estamos lo facendo ahora en Entroido, pero en Ourense xa levan un mes casi de Entroido, xa levan de festa. Sí, depende do concello da parroquia. O Entroido é prácticamente acaba o Nadal e empeza o Entroido. É como aquí o San Blas. É un pouco acaba unha festividade importante e xa empeza a máis importante, que se falamos de Xinzo, por exemplo, ou de Laza, destes sitios onde o Entroido pega forte, pois si, xa te empezan co domingo fareleiro, domingo xoves de comadres, bueno, teñen un montón de días de celebración e xa o Entroido dura, pois o mellor un par de meses, ben. A zona de Verín, acórdome de compañeros de Verín, un saúdo para eles, exalumnos, que claro, que viñan cada semana xa os pobres a clase, en plan, que este fin de semana foi o primeiro de Entroido, entón era unha semana tras outra semana, como era unha maratón. Pois este ano o galo que temos na entrada, que non me podo esquecer de agradecerlle a Rosa, a profe de Historia, que se fixo ela o que é a carouta, o que levan en riba da cabeza, que é un super galo ali feito, e fixo ela e quedou, creo que espectacular. Sí. Para visitar. E tamén temos un xogo de Entroido que tamén está colgado na parede do hall, que hai unhas preguntas relacionadas co Entroido. Canto sabedes de Entroido? Entonces, pois hai unhas preguntas e unhas posibles hai como se fora un aforcado, están as rayas de cada letra para adiviñar cal é a resposta. Por exemplo, 12 típico do Entroido. Podría ser a filloa. O roscón de Reis. O roscón de Reis será en Reis, non será en Entroido. A ver. A menos para meter algo así para fallar, ¿no? Pero bueno, esa sería un exemplo, pero hai moitas e hai que ir ali a ver canto sabedes de Entroido. E as solucións, por suposto, están colgadas na páxina do E-Delegado Centro. E hai algún premio con de doces de... Non hai ningún premio, e teño que decir que díxome Marina, a conserxe, que foi unha alumna, creo, un alumno, a dicir que sabía unha resposta e que lle deran a recompensa. Porque, claro, como temos a instalación de Tecendo Redes no hall onde sí que hai recompensas, pois pensaban que tamén había recompensas de Entroido. Hai que facer un convenio ca pastelería de enfrente que fai unhas orellas moi ricas e que nos paga aí unha cesión. Bueno, que máis actividades temos? Temos concertos, non? Tamén ahora en Sí, Entroido. despois, con respecto ao Entroido, hai o concerto de Entroido que se fai todos os anos por esas datas, que participa como, toda a comunidade, como sempre, que organiza o equipo de actividades, e tamén temos un Entroido entre bandas.
o concerto da banda, coa banda jazz, e esa é o día o mércores, creo que xoves 26 e o concerto xoves 27. Xusto a semana antes das pequenas vacacións de Entroido, sí. De Antroido. Moi ben. Bueno, temos aquí alguén máis, podes ver no vídeo, xa nos acompañou o ano pasado veu o equipo completo, pero preséntanos, Rebeca. Quen ven hoxe? Sí, hoxe temos a reedición de Enclave Morada. Belén non pode estar aquí porque non puido estar hoxe connosco, pero sí está Susana, que encantadísima a terceira do Enclave Morada, xunto comigo, que somos as tres, que este ano temos que dicir que temos unha colaboración bastante grande de outras profes que están aí. Aine, está tamén Rosa. Pero bueno, deixo vos con Susana que vos conta, por exemplo, esta actividade de recompensas que Tecendo Redes. Claro, Tecendo Redes, pois surdiuse xa despois de acabar a instalación do ano pasado tamén de compositoras por instrumentos, pois pensamos que facer para este ano. E pouco a pouco pensamos, elaboramos a cabeza, coñecemos estivemos en contacto coa Asociación de Redeiras de A Guardia e pensamos que tal colgar unha rede no centro. Elas foron moi generosas, deronnos ademais de moitísimas explicacións acerca do traballo das redes, do que fan, do traballo dos mariñeiros, das agullas, todas as artes mariñeiras. Cederon unha rede que ia estar no museo cederon esta rede por espazo de uns meses, non? É unha rede que ten 100 anos e ali os alumnos colgan uns peces que consiguen por medio dunhas pistas. O centro está enchido de cartéis, non? Neles teñen a foto da compositora, unhas pistas con a axuda das redes, non? Encontran esa compositora, van á conserxería, non? Sí, dicen, o número 27 é tal compositora. E reciben a súa recompensa. É unha instalación, non, que están funcionando moi ben. De feito, tivemos que encher de compositoras porque non dábamos feito. Sí, empezamos con 55 compositoras, pensando que dende que puxemos a volta das vacacións de Nadal, máis ou menos a final de xaneiro, cando se puxo, non? Pois pensábamos que chegaría hasta marzo, pois este traballo de investigación nunha semana todas as compositoras estaban 55. Pescadas e agora estamos facendo máis temos un total de 92 que sí que se van a descubrir, esperemos que as últimas na Semana de Igualdade. Estuvo moi guai porque creo que foi o primeiro día ou o segundo día, xa foron casi todas, non? Sí. Puxeronse un mércores e cando chegou o venres solamente quedaban 7. E agora cando se puxeron as novas, eu teño algún alumno cando saímos, algunha alumna pequena, hai unha nova, e xa foi directo e creo que, non sei se queda algunha agora mesmo. Onte quedaba unha, non sei se estará todavía e para a semana xa volvemos a colgar máis. Bueno, que guai. Pouco a pouco. Pues, estupendo. Vale, pois se queredes, falamos xa da Semana de Igualdade deste ano, 2025. Unha semana xa consolidada, non? O ano pasado, os anteriores, cada vez ten máis cousas, foi un éxito, e creo que agora xa é unha semana moi importante para o noso conservatorio de referencia. Entón é a semana que comeza o 10 de marzo, verdade? Sí, o 10 de marzo comeza coa visita de Sonia Mejías, que é unha compositora con moita personalidade, moi enérxica, con unhas creacións moi orixinais, e vai impartir un taller para o alumnado de grado elemental e de primeiro e segundo de profesional. Ese taller é acerca das súas partituras raras, como ela denomina, que son as partituras táctiles, incluso ten partituras comestibles, non? Que guai. Entón, o alumnado vai traballar, está aberto a 25 alumnos que poden todavía anotarse. O alumnado vai traballar con ela acerca desas partituras. E logo, é o luns e o martes o taller. O luns de 4 a 7 no auditorio e o martes na aula C17, non? Nesta aula, sí. Nesta mesma aula. De 5 a 6 e media. E logo a 7 haberá unha pequena demostración do taller co alumnado. Sonia Mejías, esperamos que nos dedique algunhas palabras. E logo un concerto a cargo do profesorado e alumnado do centro coas partituras máis representativas. Ese o martes, non? Será o martes será o concerto. O luns e o martes o taller. E o martes a 7 ese concerto de demostración.
e concerto do alumnado e profesorado. Señal, pois a xente que se Claro, recomendo apure que xa. visiten a página de Sonia Mejías porque é unha compositora moi Xa sabedes, a descubrir. apuntarse que vai estar moi guai. Pero ademais, este lunes e martes hai algunhas actividades máis, non? Sí, o luns ademais temos o concerto que Como- é a cargo do Departamento de Piano, que é acerca da compositora, pianista e profesora Marina Alcolea. O alumnado interpretará 12 pezas do seu libro Piano xunto ao mar. É curioso porque neste momento no que temos a instalación de redes, está todo moi relacionado no co mar. Ademais, o alumnado de interpretar estas 12 pezas de estilo impresionista, que é un libro moi interesante porque é difícil que introducir, no, o alumnado de elemental e de primeiros grados de profesional neste estilo neste estilo de impresionismo. Ela ten unhas pezas moi recomendables. O alumnado, ademais, se fará proxección co que sinte o alumnado coas pezas, no? O alumnado, algúns farán debuxos, outros poemas, outros inspiraránse en cadros que se verán no Pois está genial, porque é moi importante o repertorio contemporáneo, sobre todo eso, os nenos pasan genial, Sí. é moi interesante para novos recursos dos instrumentos. E logo martes hai a actividade teño aquí posto, concerto de violonchelas. Isto que Violonchelas, sí. Este é un concerto, bueno, todas as nosas actividades, como vedes, están centradas na visibilización das mulleres Por na suposto. música. Compositoras, todo o tempo. Nos preguntamos dende o primeiro ano cantos nomes de compositoras coñeces, pois seguimos coa mesma pregunta en prácticamente todas as nosas actividades, ¿no? Esta é un exemplo de concerto centrado no cello como instrumento acompañado de piano, neste caso, que acompañará Blanca, quen toca? David Vasconez acompaña este concerto e son alumnado de Isabel Figueroa, que é quen coordina o concerto, e é repertorio de mulleres dos séculos XIX e XX. E o cello como protagonista. Fixemos ese xogo de palabras de violonchelos con elas, con violonchelas, aí quedou ese nome. Si o ano pasado fixéramos un especial de Sonchelo con Isabel, temporada 1, non me acordo o número do programa, pero revisade que está por aí un programa super interesante tamén. Genial. E logo despois, ao mércores, temos como a ópera prima, ¿no? A actividade creo que xa leva máis tempo, non? Cantos... Esta é a terceira edición de Unha tarde entre mulleres. Este é, digamos, o acto central da Semana de Igualdade porque é o acto co que empezamos a funcionar en clave morada. Como decía, nos preguntábamos ese primeiro ano cantos nomes de compositoras coñecías e teño que dicir que non só o alumnado era descoñecedor de nomes de compositoras, senón o propio profesorado nos mesmas, pois saían poucos nomes cando preguntábamos, non? Entón, foi unha necesidade que vimos de programar, nos programas de concertos apenas había compositoras, e dixemos, bueno, vamos a arriscar e vamos facer un concerto solamente con música de mulleres. Tiñamos medo o primeiro ano de non cubrir unha hora, e a sorpresa foi que foi un montón de propostas e seguiron o segundo ano e siguen este terceiro ano que teremos prácticamente 5 horas de música de mulleres. Este concerto é un concerto especial, non é propiamente un concerto, ninguén pensa que vayas a estar 5 horas sentado na butaca, pero é un lugar de encontro onde entrar, sair, escoitar. Como ano pasado tamén vai haber proxección de vídeos centrados en compositoras que son realizados polo alumnado de Historia, coordinado por Rosa. Tamén haberá composicións electroacústicas que van sonar coordinadas na aula de Novas Tecnoloxías por Baldomero Barciela. Este ano teño que decir que, igual que o ano pasado era unha frase de Luisa Villalta, que era a quen se dedicaban as letras galegas, este ano o que demos foi unha copla. E sobre esa copla, tamén de mulleres, por suposto, van facer esas composicións, ou están facendo xa, esas composicións electroacústicas. Está moi ben, pero claro, este ano recordamos que o Día das Letras Galegas está dedicado ás cantareiras. Estas actividades todas, a de Unha tarde entre mulleres é aberta ao público xeral, verdade, non? Sí, todas son abertas ao público. Todas son abertas, exceptuando o Obradoiro, que é centrado para o alumnado solamente. O resto son libres e gratuitas hasta completar a capacidade. Unha tarde entre mulleres, o mércores 12 de marzo, de 4 a 9 aproximadamente. Aproximadamente, sí. É super interesante, vinde, porque a verdade é que é unha tarde moi bonita. Eso, non dan premio por estar as 5 horas, pero pode disputar un anaquiño, 1 hora, 2 horas. E hai sorpresas.
Sempre, Sí, sempre. Sempre hai sorpresas, obras novas, hai sempre homenaxes a artistas que non son músicas, pero bueno, non adiantamos nada. Formacións chulas e hai Deixamos moitas aí un pouco de misterio. Ben, pois seguimos co xoves, se vos parece. Xoves 13 de marzo, que temos por aí? O xoves 13 de marzo temos unha artista invitada, unha artistaza galega. SES visita o centro. Tamén é unha actividade moi especial porque cando nos puxemos en contacto con ela, ela recibe miles de peticións de moitos centros e obviamente non pode atender a todas esas peticións. Pero nós queríamos facer unha proposta un pouco distinta para ver se enganchábamos e conseguíamos que nos visitara. E o que propuxemos foi versionar os seus propios temas con agrupacións do centro. Entón aquí pois temos un tema, por exemplo, que ela canta, pois hai un arranxo de Ángel Montes para voz e piano, e entón vai cantar unha soprano, pero en estilo totalmente diferente, un tema dela. Hai outro tema que vai cantar o coro infantil. Outro tema que fará unha versión medio swing a banda jazz. Un arranxo tamén de Antonio Rodríguez. Vai haber tamén un cuarteto de saxos facendo outro tema que coordina Patricia e Alexandre no departamento de saxo con alumnado tamén participando. Entón, bueno, é un pouco un encontro de música de SES, pero no conservatorio. Un pouco aí xunto todo. Ademais está relacionado un pouco co ano pasado, cando se foi a presentación de Matria, ela participara na banda sonora con Patricia e con Nerea. Entón, bueno, unha maneira como non de continuar por aí. Está bueno, e despois tamén neste evento, inda que vai haber música, por suposto, e esperemos que ela cante algo tamén, non solamente vai ser música, senón que tamén vai haber conversa. Vai haber micrófono, falar, e que temas podemos falar con un artista como SES? Bueno, pois aí está o galego á frente, unha muller liderando un grupo en Galicia, industria musical, composición, bueno, o alumnado terá o micrófono tamén para poder preguntar o que queira preguntar, e haberá un pequeno debate sobre música e muller, claro. Sí, genial, porque é un coloquio onde se xuntan todos os temas que estamos falando, está chulísimo. Ben, pois imos xa co Venres, non? Venres 14 de marzo. Ben, para acabar a semana, un proxecto liderado por Fran Bouza, dende o Departamento de Piano Complementario, non? Que logrou implicar a alumnado de todas as especialidades tocando no escenario. É un proxecto que xa el levou a cabo o ano pasado, que sorprendeunos a todo o centro, creo, a toda a comunidade educativa, pola originalidade e a súa capacidade creativa. Este ano, baixo o paraguas da Semana de Igualdade, van a actuar outra vez, pero esta vez facendo referencia a compositoras ou intérpretes femeninas. Annie Lennox, por exemplo, Lady Gaga, Rosalía, son algúns exemplos das obras que poderemos escoitar, mais non vamos a contar porque tedes que vir a velo. Está moi ben. O venres ás 6 da tarde. A 6 ou a 7? A 6. Hai unha errata no cartel que temos que subsanar de feito. Pois mira, para eso vale o podcast tamén. A 6 o venres 14 no auditorio, tamén aberto ao público. E non o perdades porque o ano pasado estuvo moi guai, tiven a sorte de poder ver o que facía o alumnado, que saindo da súa zona de confort, claro, ¿no? Pois saen, tocan outro tipo de temáticas. Música máis cercana a eles tamén pode ser, non? Sí, outro tipo de música. Está moi ben. Bueno, algunha cousa máis hai, porque sempre hai sorpresas, sempre hai algunha No, creo que para esa semana creo que máis xa non cabe. Sí, o sea, creo que está completiña. Eu estou vendo o Tetris aquí, a verdade é que é moi complicado organizar todo isto. Parabéns por levar a cabo esta actividade outra vez, esta semana tan importante para o centro. Pois algunha cousa máis ou se quere dicimos a sección final xa do podcast? Cal é a sección final do podcast? Ui, non vites aínda ningún programa desta tempada. Levamos 4 programas, pero este ano xa non temos as preguntas da miñoca porque moita xente xa repite. Entón temos unha sección que se chama as recomendacións da miñoca. As recomendacións da miñoca. Conto vos de que vai. Nesta sección, a parte final, a xente que ven, convidadas, recomendan un artista, pode ser do vosso instrumento ou non, e unha obra musical dese artista para que a xente, a audiencia, coñeza mellor os vosos gustos. Tamén se poden presentar obras propias, pero penso que hoxe hai material bastante. Entón, vale, quen me di un
un artista e algunha das obras. Artista, non compositora, artista ou compositora. Tamén vale compositora. Sí, claro. Porque claro, temos unha compositora este ano que se cumple o centenario da morte, que é Marillael. E temos ademais un espazo dedicado a esta compositora na nosa nova de estrena Parede Violeta, que está aquí xunta a sala de profes. Certo. E puxemos un espazo, isto foi, a verdade que o da Parede Violeta non foi idea de Enclave Morada, teño que decir que foi idea do equipo directivo, de pintar unha parede violeta para ali poñer información relativa á igualdade. Entón, nos que estábamos encantadas con este tema, dixemos, pois poñemos un espazo conmemorando algunha data importante deste ano 2025 e puxemos o centenario de Marillael. Así que podedes visitar ese espazo que é nesta parede violeta. Ademais, puxemos un reproductor con uns cascos para poder escoitar a súa música e recomendar, por exemplo, calquera das obras que hai aí. Hai música de piano e voz, hai un cuarteto, o cuarteto espectacular, que máis hai? Ahora non recordo, pero hai algúns cortes. Hai como reproductor, non? Entón a xente pode ir cos seus cascos. Os cascos están ali, pos os cascos das a play e xa está. E podes escoitar música de Marillael. Genial, pois chegamos xa ao final do programa, se vos parece ben. Tendes todos os contos da Miñoca na plataforma iVoox, en Spotify, no YouTube do centro. Podedes facer calquera achega que vos apeteza. E se vos gusta, compartide, que estes peixiños son gratis e atraerán... Bueno, perdón, xa me confundí. Estas Miñocas son gratis e atraerán a máis peixiños. Xa facía tempo que non a decía. Ben, para contactar con nós, repetimos. podcastcemusvigo@gmail.com. Vémonos no seguinte programa. Despedimos cas recomendacións de Enclave Morada. Os Contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo.